a realidade prende na información e na ficción, tamén cando a levamos á televisión, tamén a galega e na galega. Hacer un brinde, hicieron una cachela que no una santa ni María Santísima. ¡Un brinde clásico de! ¡Venga! Escoiten, señores, o que les quiero contar. Eu son de nacido nun sitio moi principal. Pero viva! As vigas boas castigan os malos! Viva! É unha centraliña por se nos queren chamar. Mira o que ven agora, mira. Salga todo ben. Oye. Importante, cando saltedes a cacharela, esperade que veixe un pouco que non haya puntas, sobre todo por si podedes clavar os pés. E pasade ben, que ese é unha... É un cubiño de auga, é unha manta por se acaso. Isto vai a chegar pouco, pero bueno, hai que tela controlada e deixala consumir. Vale. Ese tidiño, como digas agora. Vámonos para aí, entón, a ver ese espectáculo que lles decía. Galicia Terra Meiga, rito ancestral da queimada. Lume de quentura para nosa fartura, lume benzoada que roda queimada. Dende todo o mundo veñen con leticia. Mouchos, corusas, sapos e bruxas. Está a fonte, está a nosa terra. É a noite máis bonita. Mágica. Esta noite, grandes e pequenos cumpren co costume de choutar por riba das brasas. Moita felicidade, moita paz para toda a xente que quero. De alguna maneira, esa tradición que arrastra o San Xoán conéctanos coa natureza e trasládanos a un tempo onde se espantaban as meigas e os veciños argallaban falcatruadas entre eles. Podíamos estar nesta praia no norte. Tamén queríamos estar presentes no sur de Galicia. Vimos a pasalo ben. O xa bailar hasta que nos rompan os pés. Hasta que non podamos máis. Bailamos hasta la 10, hasta que duelan los pies. ¡Viva San Juan! Si me das, yo tamén te doy. Nos últimos anos tamén aquí rebordou a celebración do San Juan. Os veciños da zona súmanse ás familias e grupos de amigos doutros lugares atraídos pola zona que acadou a festa. Se cadra sí, e se cadra non. O 24 de xuño, o San Xoán, ás veces é festivo local e ás veces non. Ás veces é festivo autonómico, en 2022 si o foi, e non en 2023, e polo tanto, ás veces non. A Coruña está hoxe que arde. Moi bos días desde Coruña, desde esta praia de Riazor. Que vos parece este día de San Xoán? Ben, ben. Fan ben el año que viene ponerlo en festivo. Ten un amigo mío que ven de fora para vou enseñarle como é aquí as festas de San Xoán en Coruña. Moi ben, moitísimas gracias. Sexa como for, é unha das festividades máis celebradas noite e día por máis galegos e por máis foráneos que veñen á terra galega das meigas para celebrálo cas fogueiras, máis festeiras, cas cacharelas máis galegas. Non hai vila labrega nin costeira, nin cidade de interior nin de costa, que non salte a festa xa dende o 23 de xuño tamén na galega. Ter unha festa de interese turístico internacional, o seu San Xoán lle vai dar á cidade máis visibilidade fora das nosas fronteiras. O San Xoán da Coruña xa é festa de interese turístico internacional a todos os efectos, xa que o BOE vén de publicar esta máxima distinción que os coruñeses xa celebran na rúa. Eu creo que agora vais a facer extensible a máis sitios da nación e vamos a ser, por tanto, visitados por máis xente. Cada 23 de xuño, o San Xoán reúne milleiros de persoas nas praias ao redor das fogueiras que iluminan a noite coruñesa.
o interese veciñal, volvese nacional e internacional. Un exemplo son as cada vez máis afamadas fogueiras do San Xoán da Coruña, que hai xa agora dúas décadas, en 2003, declaraban festa de interese turístico nacional e que 12 anos despois, en 2015, acadaban a distinción de festa de interese turístico e internacional. Con motivo das celebracións das fogueiras do San Xoán, esta noite Renfe vai reforzar as conexións ferroviarias entre as cidades de Vigo e A Coruña. Esta tarde e mañá haberá máis de 700 prazas adicionais. Hai que celebrar as cousas boas. Aún non tengo todos os cálculos de los barrios, pero desde luego sobrepasan las 100.000 personas con creces. Que se casa, se marcha con calquera y de raza exidiosa, sulfida, eleidosa, de extraña convicción, que sempre di que non y que pasas de ley, que trastornades dos tontos as cabezas. Volverán os abrazos e os bicos, volverán. Pola crise sanitaria da COVID-19, por normativa e por seguridade, na práctica totalidade da comunidade hai que mudar fogueiras e sardiñadas multitudinarias por cacharelas e grellas máis pequenas. Hai que trasladar a primeira gran celebración do Brán dos espazos públicos aos privados. Este ano, imaxes como esta xa non volverán repetirse, porque o que toca é vivir un San Xoán diferente. También me gusta bajar y ver el ambiente, pero... Respetando las distancias, está permitido... Los aforos sí que se puede respetar, pero luego las distancias, todo esto es complicado. En moitos municipios sí se permiten as cacharelas máis pequenas, de barrios e particulares onde sexan menos participantes. O día 23, as forzas de seguridade controlarán que ninguén acceda con material para facer fogueiras ou botellón e as 9 da noite desaloxarán o areal. Yo miro un poco normal, porque tal como está a situación... No nos parece bien que no haya cacharela. A cacharela mata a todos los malos cantos ahí. Quizá. Sí, pues a mí parece bien que no nada. Moito ollos esta noite van a prender una cacharela. Non leven o bote de xel hidroalcohólico no peto. E agarden a que seque completamente se o botaron nas mans. Ainda así, coas limitacións das grandes concentracións, Galicia non deixou de celebrar a noite do San Xoán. Un completo dispositivo de seguridade encargouse durante toda a noite que se respetasen as limitacións. Tuvo a cosa moi tranquila, non hubo problemas, foi, vamos, non parece o San Xoán, que suele haber bastante. Ao ver cantidad de xente, a ver moita priva, a xente pensa arriba. Esta é a imaxe da praia de Riazor nas primeiras horas da mañá deste 24 de xuño, ben distinta a outros anos. Oh, estaría todos dormindo por aí. Todo durmiendo por ahí en la playa todavía, y ojeras y todo. Bueno, pero mira, este año está todo limpito. Es muy triste ver esto así, pero bueno, es necesario. La salud es lo primero. Esperemos que para el año podamos ser más felices. ¡Ay, hombre! Haberá que agardar a 2021 para poder vivir, se cadra, un San Xoán multitudinario. Dos, tres, No, no, no todo es lo que parece, amigo. Hay que pensarlo muy bien. Ay, ay, a veces mete la pata, tío, que todo sale al revés. Yo solo quiero saber dónde puedo celebrar una cacharela. Están prohibidas nos espazos públicos porque segue en vigor a norma fronte a COVID, que impide a celebración de festas, verbenas e eventos populares. No ámbito privado, e dicir nas casas, sí que poden organizarse cacharelas. Eu quero saber se na noite de San Xoán podo facer botellón cos meus amigos. Non, non podemos esquecer que os botellóns seguen totalmente prohibidos. As praias onde adoita celebrarse de xeito multitudinario o San Xoán estiveron pechadas desde as 9 da noite. Non se podían facer nesta noite fogueiras en espazos públicos, só no ámbito privado. Con todo, houve unha excepción, Marín.
Na Coruña, a festa trasladouse aos barrios, pero sen luminarias. No seu lugar, centos de sardiñadas e churrascadas. Estámolo pasando ben, o ano pasado ainda foi peor que este, así que non nos podemos queixar. En moitas vilas e cidades planificáronse dispositivos especiais de seguridade para evitar aglomeracións e fogueiras non permitidas. Pero, malia todas as restriccións, Galicia celebrou o San Xoán. Había moitas gañas de festa, foron dous anos sen poder saltar estas cacharelas para escorrentar os malos espíritos que a moitos se lles fixeron moi longos. Dos años sin haber San Juan, el primer año, o sea, a tope. A tope. Después de la pandemia nos dejaron por lo menos poder disfrutar después de dos años y bien, estuvimos allí encantados. Ateigadas de sanxoaneiros estiveron as praias urbanas da Coruña. Arredor de 125.000 persoas deronse cita nestes areais de Riazor e Orzán para celebrar a Noite Meiga. Festa rachada tamén no sur de Galicia, como neste areal de Panxón. Da peor pandemia mundial a da COVID-19, que se limitou ata o extremo os festexos, puido coa cada vez mellor saúde nesta nova realidade da realidade galega do San Xoán galego, a galega e na galega. Apagaronse as Cada solsticio de Bran, os galegos e boa parte do mundo en xeral celebramos o San Xoán. Dende tempos inmemoriais, especialmente en Europa e en América Latina, distintos povos acenden milleiros de fogueiras no solsticio de Bran como símbolo de envía de forza ao sol, no seu paso cara a tempada de días cada vez máis curtos e de noites cada vez máis longas. E precisamente por iso, especialmente antes da existencia da electricidade, era extendido entre as civilizacións que, para lle facer fronte, acendesen lámpadas de luz e ou fogueiras, cacharelas, cacheiras, cachelas, laradas, lumeradas ou luminarias, hoxe recuperadas da tradición para a celebración. Que a celebración do solsticio de Bran unha festa pagá xa leve un nome do santoral das relixións monoteístas, e dicir o nome do San Xoán podería parecer ata paradoxal, pero certo é que o nome e a data remiten a unha conversión da festividade. No caso do cristianismo, converteu a festa do solsticio de Bran, orixinal da data do 20 ou 21 de xuño, na celebración do 23 ou 24 como San Xoán, para coincidir en conmemorar nestas datas o nacemento de San Xoán Bautista, o predicador xudeo que bautizará a Xesús Cristo. As celebracións dos nacementos dos dous mestúranse ao dicirse que Xoán Bautista nacera 6 meses antes que Xesús de Nazaret, polo que do 24 de decembro retrocederíase o 24 de xuño. En esa data, polo tanto, fixaríase o aniversario deste San Xoán, que acabaría dándolle nome ás celebracións do día 23 á noite e do 24 polo día. A Biblia mesmo fala de que o pai de Xoán Bautista, Zacarías, mesmo mandara para anunciar o nacemento do seu fillo precisamente acender unha fogueira. Así as cousas, a noite máis curta do ano non é como se di a do San Xoán, a do 23 ou 24 de xuño, senón a do orixe, a do 21 ou 22. Malia todo, para case todos, se fai a máis curta porque acas celebracións máis alongan. Polo San Xoán, que di o refrán, as 9 co día darán, ou o día de San Xoán é o día máis longo do Bran. Chegou a noite do San Xoán a nosa terra, a noite meiga de tradicións verdadeiras. O corpo pide festa e o espírito preparación para esta noite meiga que vai empezar. Fagamos fuxir os malos espíritos esta noite. Así entre nós, eu non creo moito no que lles dixen sobre esta noite, pero algo hai, algo hai.
Polo tanto, que a ledicia e o sentido presidan estes días das festas do San Xoán. Colume, vansas meigas, na noitiña do San Xoán. Mentras arden as fogueiras, non hai figas nin meigallos. Hola, boas noites. As cacharelas. As cacharelas, as fogueiras de San Xoán, que onte encheron de luz e de lume a noite galega. Unha das celebracións, esta do rito do lume, máis antigas que existe. Clodio González, boas noites. A noite de San Xoán é unha das noites máis importantes do ano. Xa que nos centramos nisto no lume como o elemento que dá forza, non? Que é o que, no, que levará a que haxe boas colleitas, por suposto, pois si, sí, facían e fan aínda agora, moi pouco, pero aínda queda algo, o coller palla, é dicir, fachucos de palla, e ir polas leiras e abenzoar a leira, é dicir, pidíndolle a leira, en relación, bueno, e o lume, que haxe boa colleita. Por exemplo, unha cantiga, cando hai pan, cando hai centeo, sementado, é o de lumo pan, cada espiga seu toledán. Despois, tamén ten un aspecto de que é unha noite en que ese lume vai arredar os males para todo o ano. Por exemplo, pasar por riba del, pois, ou levar o gando, como levaban en zonas a mañán, é dicir, a mañán do 24, xa, despois, xa apagado o lume, pasaban o gando por riba da borralla. Era unha forma de que durante ese ano, pois, ese gando quedaba libre de mal de ollo, libre de enfermedades. E o mesmo as persoas tamén, o pasar por riba delas é unha forma de librarse dos perigos que van a ter ao longo do ano. Así din que o pasar por riba del pois é o é dicir, para espantar as meigas. Sí, aquí hai aquel refrán de salto por riba, sí, do lume de San Xoán para que non me trabe nin besta nin can. Sí, nin cobra nin can. O mundo relacionado, por exemplo, coa medicina, ao orballo de San Xoán, a noite de San Xoán, pois en certas zonas a xente espíase, non? É dicir, si desnudo, botanse polo orballo, porque di que é curativo, en particular, para as enfermedades da pel. E a noite tamén de que se fan trasnadas, eso de coller e roubar, non? Roubar unha porta ou roubar un carro e levarlo para outro sitio, non? Saúde, Megas Fora. Por primeira vez a televisión vai a retransmitir en directo un auténtico aquelarre. Nos vamos a reunir aquí alrededor desta hoguera para pedir a los cuatro elementos de la magia que nos ayuden el resto del año, que para nosotros el año comienza justo en junio. El fuego es el más peligroso de los elementales y el que nosotros tratamos de manejar más. Cristo es sustancia y conciencia, vida potente por la que todo avanza. Ven hacia nosotros. Escoiten e vexan o que a esta hora, exactamente a unha menos 13 minutos da madrugada, está a suceder na praia da Lanzada. E a miña pregunta é para un dos profesores que está aí, que o que fai é a Lanzada. Vamos a ver, é iso da fecundidade, que é só para as mulleres ou tamén iso vai cos homens? Sempre foi considerado que a fecundidade era das mulleres e que o home que sempre era o todopoderoso. Hoxe estamos un pouco errados, non? Que tanto pode haber problemas nos homens como nas mulleres. Así que eu coido que sería conveniente que se bañaran todos e se foran xuntos, mellor. Están ahora ya saltando a la vela. O solsticio de verán coincide co día máis longo do ano, polo tanto máis santo, e as bruxas, que é o mal, ataca con máis forza. Polo tanto, é a noite con máis meiguería do ano. Eu vou andar ao redor da cacharela, vou comer as sardiñas con cachelos e cuns pementiños de padrón, e despois tomarei un pouco de viño tamén. A noite hai que pegar un salto por encima da cacharela, como sempre. Alá na nosa terra vamos a facer unha cena. Se facemos sardiñada, despois se me facer alguna trasnada por aí, todo sempre. Pero como alguna trasnada? Aos veciños cambiarle algunhas cosas de sitio, cosas así. Non, de trastadas nada, eu agora pasei deso. De trastadas nada. E das flores de San Xoán? Sí, bueno, eso sempre se puxo, esa é unha tradición que eu desde meus abuelos. E agora mesmo xa as levo aquí para metelas en agua e se dixo. Esas non valen, que son compradas, hai que collelas polo monte. Ai, non sabía eso. Claro, as flores hai que collelas tamén, antes de que salga o sol, antes de que se meta. Eu tamén trai as ervinhas, facer corro, esa cousa que se lava a cariña con ela e tudo máis, para outro día cando se vai á misa, a xente recendo que é unha maravilla. Isto que ven sendo? A namoradeira, a erva da suerte. Esas ervas teñen que coller unha poliña e meterlle no bolsillo ou no coche unha poliña
para enamorar al mozo, ¿eh? Ay, o que leva a erva ya sabe que va a ir jodido. A erva do amor está nos libros, estuvo sempre, desde que eu nací. Ese é un conto moi gastado xa, xa está pasado de moda. Como en moitas outras vilas de Galicia celebran durante o San Xoán as súas festas patronais, en esta noite, a máis curta do ano, misturan os ritos máis populares como as fogueiras, os conxuros e a queimada. Na provincia de Pontevedra son dúas cacharelas as que se les vai prender lume ao redor das 12:45, entón si poderemos decir que comeza xa a festa. Tamén en Vigo os colectivos veciñais organizaron festas en todos os barrios da cidade. Tan só no casco vello reuníronse miles de persoas para gozar da noite máis curta do ano. Un desfile de trasnos e meigas percorreu as principais rúas da zona. E coas mesmas ganas de festa celebraron na provincia de Ourense a noite de San Xoán. A música, o baile e as sardiñas foron as protagonistas da noite. Lonxe das praias e do San Xoán máis tradicional, en Ourense poucos son os que se resisten a celebrar esta festa. En Ribadavia, a música e o baile máis tradicionais marcaron o comezo da festa. Inestabilidade no tempo e mesmo choivas neste comezo do verán na área de Santiago. Con moito cuidado co que se queima, con onde se queima e con cando se fai o lume, Alberto. É que é moi importante saber o que hai que facer ben. En cuestión aos fuegos, sardiñadas, etc. Non facelas tampouco moi próxima a outros combustibles, como poden ser os contenedores, vehículos que estén aparcados, que non haya unha instalación eléctrica demasiado próxima. Fixémoslles unha visitinha aos membros da Escola Insignia de Madeira. Coídanse de non facer fogueiras durante o verán e as leccións sobre lume aplícanse nas socorridas maquetas. Pero este sería como unha especie de fosiño para meter o lume dentro, que é un lume de torre, as pedras ao redor para evitar que o lume se espalle cando caian as madeiras ou estar queimadas non se expandan. Anda toda a xente na rúa, é pobo de todas as idades. Durante horas, milleiros de esferas de papel encherán o ceo do Porto para acompañar o baile da lúa. Esta é a noite da alegría na cidade invicta. É algo, vamos, digno de ver. A cacharela castrolandín sempre era a máis pequeniña, pero cando os demais apagaban a súa cacharela, ao encender todo isto, todo arrededor, e este círculo de lume, era a cacharela máis grande de toda a Bisbarra. Botade unha ollada. Se queredes achegarvos a mirar, hai cacharelas que xa están encendidas, pero as grandes, esas que chaman máis atención, será a partir das 12:15 e nos estaremos aquí contando todo. A noite de San Xoán, a máis curta e a máis meiga do ano, unha celebración que ten moita tradición en toda Galicia, pero especialmente aí. Hoxe espérase que na cidade herculina estén gozando da festa do San Xoán por primeira vez de interese turístico internacional entre 100.000 e as previsións máis optimistas din 140.000 persoas. Neste areal de Panxón, unido con Praia América, agardanse unhas 50.000 persoas. Tempo para queimar todo o malo do ano. Vimos como hai uns minutos algún rapaz deixaba os apuntamentos do curso pasado, tamén para eliminar o aire lurpio. Son moitos os que van chegando para disfrutar do día e da noite de San Xoán e, sobre todo, moitos viandantes que paran a sacarlle a foto de rigor á falla. Riazor, Orzán, As Lapas, Matadeiro e Oza veránse inundadas de cacharelas, aínda que neste caso o tempo de festa veráse reducido debido á preamar. Este ano, por mor das mareas vivas, nalgúns areais se van a desaloxar as praias segundo suba esa marea. Hai efectivos de seguridade repartidos por toda a comunidade autónoma. Topamos a xente que ven ata dos Estados Unidos, todos desexosos de cumplir coas tradicións que marca esta noite meiga. Na zona do complexo dunar se está a preparar un valado para protexelo e para protexer as persoas. Instalarase xa mañá un hospital de campaña especial e tamén como novidade este ano un punto de atención para posibles víctimas de violencia de xénero. Un dispositivo especial velará pola seguridade dos que participan desta noite meiga. Policía local, Policía Nacional, Protección Civil, Servicios Sanitarios e Bombeiros. Que o que buscamos nunha noite tan máxica como esta é ter boa sorte, pois a partir de mañá deste día de San Xoán.
prolónganse tamén na historia, tamén na galega e tamén na cobertura desta casa, da galega os rituais que se van recuperando, pero tamén modernizando. Collense as ervas aromáticas todas cantas poidas coller. As botas nun cubo con agua. Deixas quedar toda a noite fora. No outro día a mañán, colas aquela agua e lavas a cara con ela. Dicían os antepasados, os meus bisabuelos e abuelos, que había un encanto. Cando chegamos ao San Xoán, hai algunhas, co desenvolvemento desta tradición de recoller as ervas de San Xoán, que collen máis sona. A ver, a nivel popular, os nomes poden variar dunha casa a outra. Xa non digo dun lugar a outro, dunha casa a outra. Métense en auga, deixanse toda a noite, no? a baixo a acción da lúa e do orballo. A acción benéfica desta noite solsticial. E lavar a cara logo o día seguinte con esa agua que nos protexe e nos dá ademais unha fermosura para a piel increíble. O bo o que queremos conservar ou mellorar, ca auga chamar. Hai quen traslada tamén o San Xoán o rito das nove ondas da lanzada. É un poquinho a mitoloxía e a tradición de saltar as nove olas. Estaba intentando quedarme embarazada. Foi efectivo. Dous meses máis tarde, sabíamos que Iker viña en camiño. Funciona, supoño que todo é fe. Saltar ondas do mar 3, 7 ou 9 veces. Saltar fogueiras outras tantas veces. Hai a tradición de saltar as brasas, decíase que para espantar as meigas. Hai quen cree, hai quen non cree, pero aí sigue a cacharela congregando cada vez máis xente. É a ánfora dos malos desexos. Aquí os cidadáns poden depositar todo aquilo que lles gustaría queimar, é dicir, todo o que queren que desapareza da súa ou das nosas vidas. A pobreza e a maldad que hai. A crisis. Os bancos. As guerras, a corrupción, la inflación, todo lo que realmente nos afecta, el paro. En total son 4 as ánforas espalladas pola cidade. Serán levadas ao Paseo Marítimo da Coruña. Alí participarán no desfile de San Xoán e a volta da medianoite serán queimadas na praia de Riazor xunto con todos os malos desexos. Vamos a votar o que é super importante para que o desexo se cumpra. En San Xoán, diodito popular, as bruxas fuxirán. Os máis de 2 milleiros de anos de tradición non só se recuperan e actualizan durante 2 días de festexos en cada 23 e 24 de xuño, porque para celebrar hai que preparar. Para non sufrir, sempre cómpre previr. Non ardeu só a leña. Na Coruña arderon tamén parte dos demos recentes. A hora bruxa queimouse a falla que esta noite rendeu homenaxe aos voluntarios que limparon as costas do Fueldo Prestige. Desolación na parroquia Ferrolá de Esmelle. Despois de 4 meses traballando na fogueira de San Xoán, alguén lle prendeu lume antes de tempo. Prefiren pensar que foi unha falcatruada illada, pero sospeitan que alguén lles queira facer dano. E foron 5 rapaces os que ingresaron por urxencias con queimaduras nos pés. Os coruñeses non lembran un San Xoán tan tráxico como a este desde hai moitos anos. Nada máis comenzar a noite meiga, un rapaz de 22 anos de orixe brasileira morreu carbonizado ao tratar de saltar unha lumarada no barrio de Labañou. Nesta praia de Orzán rescataron un home de 42 anos e orixe alxerina. Male os intentos por reanimalo, non puideron facer nada por salvarlle a vida. Faleceu afogado ao redor das 8:30 da mañá despois dunha noite de trouble. Os incidentes máis destacados son comas etílicos en gente de moi temprana edad, moi joven, e moitas peleas. E os accidentes de tráfico. A tradición das fogueiras engade un perigo máis, o lume. Así que a fogueira debe estar de costas á dirección do vento. Evitando sitios pechados, mal ventilados, evitando tamén un pouquiño as zonas onde haxa postes de alta tensión. Os bombeiros tamén reforzarán efectivos e apostan por aplicar o sentido común para evitar sustos co lume. Pois non botar gomas, non botar sprays, aceites e demais. Con tantas cacharelas, nesta xornada os servizos de urxencias como o 061 estarán especialmente atentos aos imprevistos. Quen organizan fogueiras abertas e as que concorre moita xente deben contratar un seguro de responsabilidade civil. Ademais, este ano levarase a cabo unha iniciativa pioneira na comunidade, a creación de brigadas medioambientais, baixo o lema San Xoán sen lixo.
durante a celebración. Que San Juan lo hagas con más o menos restricciones y siempre estaremos ahí. A noite máis curta do ano pechouse sen incidencias destacadas. Malia a grande concentración de festeiros, os servizos de seguridade e emerxencias compostos por máis de 600 persoas atenderon un total de 124 asistencias, un 17% menos que no 2019. Sobre todo cando non se producen incidentes nin accidentes, o San Xoán prende cada vez máis e máis xente. Queimar. Papar. Cantar e bailar para celebrar. Galicia, ata o ano que ven, polo San Xoán.